Sabedes cantos contratos menores adxudicou a Xunta de Galiza dende 2018 ata finais do ano pasado? 1.048.575 contratos. E todos estes contratos teñen un valor de 4.050 millóns de euros. O BNG impulsou a Comisión de Investigación da Contratación da Xunta precisamente para ver se existían irregularidades. E, efectivamente, podemos comprobar que había algunhas irregularidades. Un exemplo pode ser os contratos menores que se fixeron con empresas afíns, neste caso con Eulen, onde traballaba e dirixía esa empresa aquí en Galiza a irmán de Núñez Feixóo. Estes son 139 contratos adxudicados á empresa Eulen no ano 2024 por valor de 1,5 millón de euros. Pero, como xa dixen na comisión no seu momento, foron máis de 1.500 contratos adxudicados desde o ano 2018 á empresa Eulen por máis de 5 millóns de euros. Un exemplo de irregularidades é a utilización de conceptos indeterminados nesta contratación. Outro material sanitario, 600 millóns de euros. Ou simplemente outros, máis de 30 millóns de euros de contratos menores con estes conceptos. O PP repite o mantra de que o que busca a verdade ten o risco de atopala, pero na Comisión de Investigación, sin documentación, non se pode ver a verdade. O ditamen do Partido Popular, aprobado solo cos seus votos, é un auténtico acto de fe. Como dicía Nietzsche, ter fe significa non querer saber a verdade. E o BNG vai a seguir traballando pola transparencia na administración pública galega.